Gracias, presidente. Bo día tamén ás persoas que están convidadas, os profesionais que están vendo este debate. Bueno, nos a trasladamos dende o inicio do debate desta lei, tamén coa emenda á totalidade que presentamos, que entendíamos que esta norma quedábase corta e que non facía honra ao nome como Lei de Ordenación Farmacéutica de Galicia. Xa dixemos dende o inicio que nos parece que as responsabilidades en materia de farmacia e de cobertura farmacéutica da poboación que ten unha comunidade autónoma e que ten neste caso Galicia abarca un campo moito máis amplo co que ten que ver coa regulación interna do funcionamento das farmacias de atención primaria, das boticas no noso caso e polo tanto que entendíamos que había outros temas importantes que non se contemplaban dentro da norma e que polo tanto nos parecía francamente escasa na ambición que ten que ter un goberno en relación a preocuparse pola cobertura dos dereitos en materia de farmacia da poboación de todo un país, é dicir, prácticamente agás algún elemento que despois me referirei e que xa nos referimos durante a comisión tamén, que pode ser certa novidade, como é o que ten que ver coa radiofarmacia, e hai algún artigo máis, o resto dos artigos se basean fundamentalmente a regular a transmisión e o funcionamento interno das boticas e, polo tanto, ese era un elemento que para nós se quedaba e se queda bastante corto para chamarlle lei de farmacia, de ordenación farmacéutica. Nese sentido, trasladar que xa anunciamos no seu momento que estábamos de acordo con algúns aspectos que regulaba a norma, pero que botábamos en falta aspectos moi importantes que nos preocupan en relación á situación da farmacia no noso país e que non foron atendidas. Cando presentamos as emendas e facíamos referencia a unha idea que temos defendido non só nesta legislatura, senón tamén na legislatura anterior, da necesidade de explorar a existencia de boticas públicas, sabíamos as diferencias ideolóxicas co grupo maioritario desta Cámara e, por suposto, coa Xunta de Galicia e entendíamos que iba a ser de difícil posibilidade a súa discusión. Sen embargo, nin siquiera foi atendida a posibilidade de discutilo cando non existe ningún elemento legal no noso código legislativo que impida este elemento e ni siquiera a súa prospección. Entendíamos tamén que era un elemento positivo tendo en conta que o texto regula efectivamente os servizos de farmacia de atención primaria e que a proposta que facíamos dende o noso grupo era a vinculación a eses servizos. De feito, creo que recentemente vai en consonancia co que acaba de aprobar o Ministerio en relación a esa aparente especialización tamén da farmacia en relación á atención primaria e creemos que se ven, temos diferencias neste aspecto, creemos que paga a pena tamén abordar este elemento. Para nós é un elemento importante e non entendemos por que se ten que cinguir únicamente as empresas, neste caso, a pesar de ter unha condición de servizo público que ofrecen ese servicio no noso país. Con todo, a pesar diso, xa digo, entendíamos que este era o aspecto que iba a xerar máis dificultade por parte do grupo maioritario, pero hai outros moitos que non deberían de producir tal dificultade. E me vou a referir tamén un elemento que para nós era importante, que era abordar, a lo menos de pasada, o que está a pasar coas dificultades que evidentemente non son únicas na nosa comunidade autónoma, sino que existen no conxunto de España en relación ao abastecemento de fármacos, é dicir, a norma, por eso facíamos referencia, non fala en ningún caso desta problemática que afecta tanto ás propias boticas como, evidentemente, aos centros da rede pública, non? E que é un elemento cada vez máis frecuente como teñen recoñecido tamén as propias autoridades sanitarias e mesmo na Comisión Quinta a propia Consellería de Sanidade ten recoñecido este elemento e nos propuñamos, eso sí, obviamente non como un elemento que resolvese de forma completa esta situación, a necesidade da creación do Laboratorio de Farmacia Pública, non só como un elemento relacionado con este aspecto, senón tamén coa necesario investimento en investigación, desenrolo por parte da Consellería de Sanidade. Cada ano debatimos uns orzamentos da Xunta de Galicia que son absolutamente pobres no que ten que ver coa investigación e co I+D+I para a produción de fármacos e que ademais inciden en todos aqueles que non teñen despois
pois, seguramente un custe-beneficio importante porque non sexan para doenzas tan habituais e que evidentemente dificulta moito que profesionais, que investigadores e investigadoras se podan adicar a este elemento. E nese sentido propuñamos esa constitución do laboratorio e, sin embargo, non hubo nin siquiera a vontade de comezar a falar deste elemento que, xa digo, presentamos todos os anos tamén das emendas dos orzamentos. Nin siquiera aspectos máis pequenos foron tidos en conta a hora de aprobar as emendas e un deles é o que ten que ver coa aclaración, non, desa produción de fármacos na radiofarmacia. É dicir, non se acepta para global, si para a radiofarmacia, pero insisto, nos temos presentado unha emenda que é a número 17 para que se aclare de onde se va a proveer eses fármacos para os centros públicos. Non existe ningunha relación, nos preguntamos por este particular nunha comparecencia do xerente do Servizo Galego de Saúde e se nos dixo, dentro desa comparecencia, que se esperaba que fueran os propios centros sanitarios da rede pública os que traballasen producindo estes fármacos que utilizasen os propios centros na súa actividade de probas neste caso. Sin embargo, non aparece contido na lei, tampouco se aceptou a emenda, non entendemos cal é a problemática. Pero sin deternos neses aspectos, e para que me dé tempo a facer referencia ao que nos parecían aspectos máis relevantes, para nós había, eu creo que dous elementos que eran moi importantes e que non foron nin siquiera observados e nos parece, dende logo, unha desgracia que unha lei de ordenación farmacéutica non atenda a dificultade de adherencia terapéutica en relación á problemática socioeconómica dos homes e mulleres deste país. E teño que lembrar aquí que máis de 600.000 persoas en Galicia se atopan en situación de risco, de pobreza ou exclusión social e que, segundo os datos oficiais do CIS, 100.000 galegas e galegos non retiran os fármacos das oficinas de farmacia porque non teñen cartos para poder pagalos. Esa é unha realidade que é un drama a nivel social, que evidentemente é un problema a nivel sanitario e que non se quixo abordar nesta norma. E figúrense que nos propoñamos algo tan laxo simplemente como era controlalo e que ese control, que estou segura que os farmacéuticos e farmacéuticas xa fan porque se sabe cales son os fármacos que se retiran ou non daqueles que están prescritos, se poidese trasladar e vehiculizar ao resto de profesionais de atención primaria, tanto de medicina como de enfermería, que fan o seguimento ou que teñen contacto máis habitual con estas persoas para que se tomasen as decisións propicias, como poderían ser derivalo a un profesional que atendese a cuestión social dentro das equipas de atención primaria tamén ou dentro das propias relacións que se manteñen con outros profesionais de traballo social, porque é un problema grave no noso país e non nos parece unha cuestión menor porque se trata tamén do cumprimento do artigo 10 da Lei Xeral de Sanidade. E eu teño que decir aquí que os datos que aportan algunhas ONGs en relación á pobreza farmacéutica son absolutamente escalofriantes. O 20% dos menores, das persoas, en pobreza farmacéutica son menores de 16 anos no conxunto do país e con especial incidencia para as persoas maiores de 50 anos, evidentemente, porque, como todas as señorías se poden supor, polo maior incremento de consumo de fármacos neste caso. E un problema que definen como problema crónico e vergonzante. E no caso de Galicia xa se están creando bancos de medicamentos ante a falta de adherencia terapéutica por problemas económicos e sociais. Esta realidade levámola traendo aquí, dende a aprobación do Real Decreto 16/2012 e a exclusión de varios fármacos da carteira, fármacos que posteriormente subiron, en algúns casos, ata un 200% o seu precio de venda ao público, foi negada de maneira reiterativa por parte da Consellería de Sanidade, tanto no anterior goberno do Partido Popular como neste goberno do Partido Popular. E é unha realidade que, a tenor dos datos proporcionados de maneira oficial, se reproduce de cada vez de maneira con máis incidencia neste caso. E, polo tanto, nos parece bastante asombroso que, cando que se propón meramente un control e unha derivación a traballo social, nin siquiera se acepte introducir este elemento na
norma, e lamentamos moito que sexa así e pedimos unha reflexión antes da votación para poder introducir este elemento, porque non hai nada e non supón ni siquiera un gasto para a Consellería de Sanidade e non entendemos como non se quere atender esta cuestión. A seguinte cuestión que tamén trasladamos que era importante para nós e que non entendíamos como se podía manter na lei ten relación coa nosa emenda número 8 que pide a supresión do artigo 9 en relación á obxección de conciencia. Este é un debate que xa dimos noutras normas e que eu xa lembrei aquí que sendo ponente da Lei de Dereitos das Persoas Enfermas Terminais que temos vixente dende a anterior legislatura e na que aquela altura decidimos de maneira unánime todos os grupos suprimir a obxección de conciencia, non entendíamos como nunha norma deste carácter se podía manter a obxección de conciencia, é dicir, algo que un dereito colectivo que está contido, xa digo, na Lei Xeral de Sanidade, no artigo 10, como acceso aos fármacos, non pode estar limitado por un dereito individual, sobre todo tendo en conta que neste caso estamos a falar de que evidentemente se trata de negocios que presa ser negocios privados, como xa dixen anteriormente, teñen unha consideración de interese público e que, polo tanto, fan un servizo público que debe de estar garantido o 100%. E nos xa dixemos que nos parecía moi ben que o Partido Popular aceptase a nosa emenda número 7 que fala do cumprimento en materia legislativa das normas referidas á igualdade entre mulleres e homes e especialmente a Lei de Saúde Sexual e Reproductiva, pero que entendíamos que era absolutamente contradictorio con non aprobar a emenda número 8, porque ao final, polo menos as que nos coñecemos, os únicos casos de obxección de conciencia que nos coñecemos están relacionados en grande medida coa proporción de anticonceptivos e, polo tanto, nos parecía que aceptando unha das emendas e non aceptando outra, realmente o texto queda bastante contradictorio, porque ao final se obriga a cumprir unhas leis que ao mesmo tempo se facilita o seu incumprimento a través dese artigo que permite a obxección de conciencia e chamamos tamén a unha revisión antes da votación para que se poida eliminar esa obxección de conciencia. Non entendemos realmente en pleno século XXI e como, cando estamos falando dun servizo público, se permite que este condicionado por un dereito individual e que non é absolutamente entendible neste elemento. Despois hai outros elementos que nos parecen contraditorios, como non aceptar as nosas emendas en relación a prohibir o que é a venda telemática, que ademais eu creo que supoño que a futuro será revisable tamén o contido da Lei de Garantías e uso racional do medicamento, xa que se está aprobando o que ten que ver con esa proporción de medicamentos para as persoas que non poidan desplazarse e que ademais eu creo que en xeral limita bastante a norma que se está tratando hoxe aquí e tamén en relación ao que ten que ver cos depósitos de medicamentos nos centros sociosanitarios, nos dixemos no debate completo da lei que nos parecía ben que se relacionaran coas farmacias dos centros hospitalarios de Galicia, pero que había un elemento bastante importante. Hai un envellecemento e, de feito, se facía cargo a prensa estes días que está incrementando o uso de gasto en material médico, en farmacia, pero tamén en material ortoprotésico e que tamén ten moita relación co incremento nalgunhas zonas polo envellecemento poboacional das residencias de maiores, moitas residencias de persoas asistidas, pero tamén outras residencias e centros de día. Hai áreas nas que é bastante patente, non? No entorno do Hospital do Barco de Valdeorras hai bastantes, por poñer un exemplo, habría moitos máis, bastantes residencias de maiores e a nos parece ben que isto se faga en relación á farmacia dos centros hospitalarios, pero eso produce un incremento de carga de traballo que entendemos que no caso das residencias que non son da rede pública non ten por que asumir a rede pública, é dicir, como saben as súas señorías, incrementar a carga de traballo neste caso supón a necesidade de máis persoal dentro das unidades de farmacia hospitalarias e nos parece que para iso temos residentes que se están a formar na farmacia no noso país e nos parece estupendo que se incremente o persoal e nos parece moi necesario, pero entendemos que ese custe non ten por que repercutir directamente dentro da administración pública, senón que
de alguna maneira, no caso das residencias privadas, habería que revisar este elemento. Eu quero recordar aquí que xa hubo problemas en relación a cobertura de persoal sanitario, maiormente enfermería, medicina, en relación a algunhas residencias que non se estaba cumprindo a lei da dotación que se lles obriga e que, polo tanto, isto xeraba un elemento, unha dificultade, porque as persoas que residen neses centros tiñan despois que desplazarse aos centros da sanidade pública e, evidentemente, isto orixina certa carga de traballo nos lugares onde se atopan esas residencias de maiores. Nos, si ben estamos de acordo, xa digo, con algún contido da lei, nos parece que non se atenderon as cuestións centrais que plantexábamos dentro das emendas. Imos agardar a ver que fai o grupo maioritario, porque, insisto, hai elementos que sabíamos que iban xerar dificultade, pero hai outros que son absolutamente básicos e que deberían de estar contidos nunha lei que atendese o global dos dereitos farmacéuticos no noso país. Máis nada por agora. Gracias, señora Solla. Grupo Parlamentario Popular, señora Rodríguez Bispo.